Sí. Ben, a moción é unha repetición, de algún modo, do que se fixo un ano anterior respecto á situación de carencia que hai de socorristas na nosa provincia, non? A Diputación había aprobado levar adiante unhos cursos que posibilitaron que moitos concellos tuéramos socorristas. Aínda así, quedaron infinidade de playas sin socorristas pola carencia destas persoas. Vou non ler, corta. O 30 de xuño de 2016, na sesión plenaria da Diputación, se realizou un rogo solicitando a creación dun curso gratuito de formación de socorristas. En febreiro de 2017, a Diputación adxudicou por 129.000 euros a Federación Galega de Socorrismo para as zonas de Ferrol e Santiago e a Cruz Vermella para a Coruña os cursos de socorrismo. En marzo de 2017, dentro do marco do Plan de Emprego Local, iniciouse a formación de rapaces e rapaces que superaron as probas físicas e foron admitidos nos devanditos cursos. O resultado foi 45 persoas tituladas con certificados de profesionalidade en socorrismo en espacios acuáticos naturales e instalacións acuáticas. Destes 45 rapazas e rapaces, da primeira promoción, o 98% tuvo un posto de traballo na temporada de verán de 2018. O cal é un motivo de profunda satisfacción por proporcionar oportunidades de emprego para a xente nova da nosa provincia e paliar o déficit de socorristas nas nosas playas e piscinas, co valor engadido da gratuidade destes certificados para os beneficiarios. E aquí matizo, a Xunta resulta que estaba facendo cursos por 1.800 euros e claro, ningún chaval vai facer un curso por 1.800 euros pagando de tasa cando lle van dar nas playas pois máis ou menos o mismo, non? Hasta aí se podía chegar. Entonces, hai que colaborar en este aspecto para que iso non sexa así, que esas tasas non se poden cobrar en este tipo de cursos de promoción de emprego e de garantía da seguridade nas playas galegas, non? Que iso é moi importante. Tamén é público que a Diputación neste momento, neste mes de setembro, polo menos é o que vin nas informacións, ten previsto tamén a coordinación dun equipo de socorristas tanto en areais como playas fluviais e piscinas, de coordinadores, non? Que non ten nada que ver, ten que ver, pero non é o que eu estou aquí demandando, isto é ademais. Unha boa nova, porque formar a coordinadores tamén é importante, pero sigue a existir un grave déficit no número de socorristas efectivos nas playas da nosa provincia. Concellos como Miño perderon as 3 bandeiras azules que tiñan dos seus areais. Por esta razón, outros municipios da zona do Barbanza e a Costa da Morte, así como de Ferrolterra, nin siquiera puderon acceder a esta distinción europea pola falta de socorristas nas súas playas. E incluso neste momento moitos deles van ser descalificados como bandeiras azules por non haber tido durante a temporada os socorristas nas playas, non? Ademais, o acceso á titulación pertinente dos cursos, como dixen, está prohibitivo para os mozos e mozas. Isto non quere dicir que desde aquí da Diputación, me comentaba Goretti, antes de entrar no pleno, de que é unha competencia da Xunta de Galicia, sí, é unha competencia da Xunta de Galicia que ten que cambiar o sistema que está aplicando desas tasas e mandalos á estrada e facelos os cursos donde, claro, se un ten que ir á estrada a facer un curso gasta máis en coche, en alimentación, en as dietas que vai ganar na toda a puñetera vida facendo de socorrista nunha playa, non? Por tanto, está claro que hai que demandar tamén a Xunta isto. É o que se propón que a Diputación da Coruña se comprometa a elaborar unha convocatoria para facilitar o acceso gratuito á titulación necesaria para exercer como socorrista nos areales da provincia da Coruña de cara á temporada de playas de 2019, sin perxuízo de realizar outro tipo de accións encaminhadas a mellorar os servicios de salvamento e socorrismo na provincia. Eu creo que isto é algo que non se pode dicir que non temos competencia na Diputación. Este é unha casa, a casa dos alcaldes, a casa grande dos alcaldes, e os alcaldes temos un problema, os costeiros todos, e non os costeiros, tamén os do interior que teñen piscinas, teñen necesidade de ter este personal para prestar este servicio de garantía da seguridade das persoas nas nosas playas. Este ano hubo poucos mortos, pero hubo mortos nas playas de Galicia, bastantes, máis dos que non tiña que haber ningún, e, por tanto, eu creo que é imprescindible que a Diputación se mentalice en que isto sí se debe facer, porque dar postos de traballo a xóvenes, non? Non vale tampouco decir é que algúns se foron para Málaga e Torremolinos e As Palmas. Claro, os chavales queren traballar, pero logramos que 47, 45 rapazas e rapaces galegos ao final encontren traballo, porque ese é outro dos fins que debemos buscar tamén dende este ente público, non? Nada máis. Bueno, pues procedemos á votación.
16 votos a favor e 12 abstencións do Grupo Popular.